quen de Prado Ramisquedo a Covelo, escoitando e falando cos veciños e as veciñas dos seus problemas. Eso que quero facer durante o meu mandato, escoitar e, na medida do posible, arranxar os problemas, porque non hai problema grande ou pequeno. A medida define o que afecta a vida cotidiá dos nosos conveciños, de vós, dos veciños. Como alcaldesa estarei sempre a vosa disposición. Esta, como xa dixen, é a casa de todos. Agora tócame a min a responsabilidade de xestionala e, na medida do posible, mellorala. Defenderei ante outras institucións, Diputación, Xunta, Estado, o dereito dos nosos veciños a ter bons servicios, boa mellor mobilidade, millores infraestructuras. Irei donde faga falta para defender os meus veciños, para reclamar os dereitos que a veces por vivir no rural nos son denegados. E como sempre, o meu goberno, como sempre o noso goberno antes e agora, estará baseado en dúas premisas fundamentais. A xestión municipal caracterizada pola máxima eficacia e rendibilidade dos recursos públicos, que son os cuartos de todos. Eso que teño que facer, xestionalos coa máxima eficacia e co máximo rendemento. Desenvolver unha actuación política na que prime a transparencia e a equidade. Todos debemos ter as mesmas oportunidades e os mesmos dereitos. Vivamos donde vivamos. 9 meses parece pouco tempo para levar a cabo e dar forma a unha acción transformadora, a unha acción política transformadora. Pero creo que a experiencia acumulada do equipo que formarei con Secundino e con José Antonio, estos 9 meses servirán para seguir mellorando Viana. Agora tens que perdonarme que